Estamos na Subdirección Xeral de Comunidades Galegas, no servicio precisamente de Comunidades Galegas. Hoxe está baleiro, non están os seus funcionarios, pero desde as súas casas sí que están a seguir desempeñando a súa tarefa, tramitando todas as axudas para que as entidades galegas en moi poucos días poidan ter a liquidez suficiente para atender estes momentos de dificultade. Eu quero agradecer ao persoal desta Subdirección Xeral que nestes días, con dificultade, vindo de vez en cando por esta Secretaría Xeral, pero traballando moito desde os seus domicilios, a pesar da crisis que estamos vivindo, pois fan posible que todo siga camiñando. Do mesmo xeito, tamén temos o outro servicio que se encarga dos diferentes programas para atender as persoas con máis necesidade en todo o mundo. Este é o servicio que se encarga de todos os programas de carácter social e desde aquí temos todos os expedientes que eles tramitan para que en moi poucos días, a principios de xuño, máis de 2 millóns de euros estén a disposición de todos os galegos do mundo. E desde aquí estáse creando un novo programa que vai a coñecer, que podemos disfrutar, que podemos aproveitar desde todo o mundo, desde todos os galegos, que se vai a chamar Aula Galicia Aberta. Un programa de promoción da cultura galega, de obradoiros, onde todos podemos disfrutar da música tradicional galega, acompañados e guiados por os mellores monitores, por os profesores dos obradoiros no exterior, por os profesores de escolas abertas. O venres teremos máis noticias, na próxima semana poderedes disfrutar todos deles.